A froita de tempada pode atoparse con prezos máis baixos no mercado. Sen embargo, legumes como a xudía si registraron un incremento de prezo. As froitas de oso, a sandía ou o melón son as pezas máis buscadas ao longo do verán. Teñen unha gran demanda entre os compradores, algo que tamén favoreceron os prezos que están a rexistrar nos mercados, como é o caso do de Ribeira. A fruta de tempada baixou toda, porque ora hai cantidade, estamos na época e baixou. O que subeu un pouco sí que foi a legume, como é a xudía, porque ora sí que se está rematando e subeu un pouquichiño. Hai varias froitas que están a protagonizar as vendas nas últimas semanas. Peladillos, que ora pois están moi ben de prezo, a Claudia Reina tamén baixou, o paraguayo, ora hai moitísimo, incluso o fatón que empezou a vir tamén veu moi ben de prezo. O que non hai ora, por exemplo, é cereixa, ora xa vende fora, ora sí que está máis cara, pero porque non hai daqui, pero do resto a froita daqui está moi ben. Sandía, melón, todo está moi barato. Están nada, 2,70 € e 2,50 € de prezo, digo que baixou un montón. Prezos que contrastan cos rexistrados ao inicio da tempada, cando eran máis elevados. Supoño que había menos cantidade, agora realmente hai moita e a fruta sempre baixa de prezo. Iso sí, apunta que a partir de agora non entrará moita máis variedade de froita para o que queda de verán. Xa veo o repinaldo, veo o fatón, o melocotón de Calanda, que é do último que ven, quedaría o pexego do país sí que aínda non veu. Ese ven con un pouquiño de retraso, ten que estar a chegar. O produto local está todo con un prezo moi accesible, tanto en froitas como en verduras, hortalizas e legumes. De feito, o tomate penso que está máis barato que o ano pasado. Este ano debe de haber máis polo clima, porque tuvemos máis calor, está moito máis barato, sí. Ademais, fixo fincapé na calidade dos produtos.